Para rematar o curso, os alumnos de primeiro de Bacharelato de Artes Escénicas tiñamos ganas de preparar un musical. Queríamos un que non fose dos típicos, así que finalmente eliximos Teenage Movie. Como non é un musical, senón unha película, foi un pouco difícil adaptar ao teatro. O noso técnico de son gravamos todas as cancións que están cantadas por nós mesmos, montamos as coreografías para todas elas e fabricamos a escenografía que nun principio parecía imposible de facer. E tras varios meses de traballo, esforzo e, sobre todo, moitas horas de sono sacrificadas, este é o resultado final. Esperamos que vos guste moitísimo. E sen máis preámbulos, benvidos a Teenage Movie. Día da miña vida. Sí, foi increíble, non si? Increíble. Surfar xuntos todo o día. Foi máis que increíble. Foi perfecto. Foi. Escoita, Brady. Sabes de mañá? Sei. Falan de que as ondas poden chegar ata 12 metros. Aproxímase unha gran tormenta que ven no norte. Vai, que un surf así socorre como cada 30 anos. Imagínate surfar con unha hora tan grande. O verán ainda non rematou, Brady. Mañá por la mañá imos a praia a surfear. Brady, o de mañá... Espera, oís iso? Non podo creer. Hola! Hola, como che vai? Non podo creer que se ven visto sin min. Agora que estás aquí non o fago soa. Por favor, dime que iso non é... Amor sen area. Acertaches. Surfistas, moteiros... A mellor película de todas. Como vos pode gustar esta parvada? Sobre todo a ti, a boa. Parvada! Máquina nula. Esta película marcou toda unha cultura. Exactamente. Un surfista motorista tiene un secreto e intenta unir as zonas del país. Mentes, como na tema malvado, queren cometer o lugar no hotel. Así que construye un maquinado e do clima que estoupa e origina unha máxima tormenta. É perfecta. Máis parvadas. Podemos ver despois. Necesito falar contigo. Espera, home, espera. Só vería a miña parte favorita. Cando os portas se coñecen e as bandas tentan separarnos. Anda, cantan sen xeito. Cando senta auga, o seu cabelo está seco. Sempre verán que todos cantan e surfean. ¡Sorpresa! Non lle vas a dar un abrazo a tua tía, Antoni? Estás tan... ¡inaceptable! Que? Dino, sobrina. Dille que a oferta é inaceptable! Pero, que pasa aquí? Pensei que virías mañá. Pensaste mal. Mañá imos. Espero que teñas as maletas feitas. Mac, que iso dicemos a mañá? Ele Brady. Brady, son a tía de Mackenzie. Se non xa falou moito de mí. Mac, e como que te das mañá? Vale, benvida a casa. Hola, mamá. Sempre é unha alegría a tua vida. Penso que... Ainda segues a facer tabas de surf. Non me digas. Ainda tes. Ainda ten. Todos meigramos escoitando lendas sobre esa táboa. Forma parte da familia. E eu, o teu pai e o teu abrufo. Descubrimos o noso destino sobre ela. Se unha maneira de encontrar o teu destino, Mackenzie. Esa é... Traballar duro. Alguén me pode explicar que está pasando aquí? Baby, mañá a miña sobrina irá a un instituto exclusivo e de gran zona. Dixemos así? Cursará bachelato no instituto Danwich. Que? Na costa leste. Antoinette, temos que falar disto. Non hai nada que falar. Este sempre foi outro. Non é así, Mackenzie. Así é que... Mañá vanse dar as condicións perfectas para surfear. Quero pedir as ondas. Surfear. Querida, a tua nova vida comeza mañá. O verán rematou para ti. Pero... Antoinette, sai comigo un momento, por favor. Non podo creer que non me dixestes. Intentei non moitas veces, mas non sei como. Basta, así sin máis. Pero, por que te vas a facer isto? Non me obrigan. Escollino eu. Pois non vayas. Xa é demasiado tarde. O meu voo é mañá ao mediodía. Pero vamos a ver, e como te puedes ir? Este é o teu fogar. Onde está o teu avó, o sur, e máis eu? Tive moita sorte de estar neste instituto, Brady. Miña tía di que me preparará para o futuro.
sin máis. Mac, non é feliz aquí. Este é o diario da miña nai. Sobre todo, soño con que a miña filla teña éxito. Que a vida non a manipule, senón que leve unha vida de triunfadora. Ten sentido que dis, pero... Miña nai quería ir á universidade ser alguén na vida, mas cheguei eu, o tempo pasou e nunca conseguiu vivir ese soño. Pero iso non é culpa túa. Sei non, pero tamén sei que podo facer o que era non puido. Pois iso, non é fracaso a ti, Mac. Pois ser o que ti queiras. Brady, teño que facer isto. E nós? E con nós que pasa? Como me pode ver nós despois disto? Esperarei. Sei o que se sinte botarme en alguén, Brady. Quérote demasiado como para te obligar a pasar por iso. Sei que estás anoxado, pero que outra alternativa teño? Grazas polo mellor verano da miña vida, non esquecerei. Desexaría que non rematase nunca. Eu tampouco quero que remate. Mac, non podes ir a sofrer así como este día. É peligroso. Só quero sofrer unha vez antes de me ir. Pois é, pero é imposible. Pode pasar chalo. Mac, onde vas? Mac! Mac! Brady! Que? Brady! Que? Brady! Ves iso? Blue skies, gentle breeze, what a day. Sunshine and sweet harmonies, dance to play. No more complications. From now on, just good vibrations. Just on the real slow and six miles we're not gonna be so crazy. Mac, estamos dentro da miña película favorita.
Amor se pelea. Sí, esa. ¿Y qué faremos agora? Pois divertirnos. Son Mac. Iso foi asombroso. Quiero decir, genial. Como os vai, tíos? Tíos, que son nosos sobriños? No, no. É unha expresión. Queres dicir... Ben, tens razón. Soa ridículo. Mendas, onde vindes? Ah, entón, mendas está ben. Tíos soa raro. Sí, xa comprende. E así regresaremos. Vimos de... Non de moi moi lonxe. De moi lonxe. Con certeza, de moi lonxe. Lonxe, lonxe, lonxe. O Rascal, Que pasa, Sica? temos aquí un par de... Curiosos? Que deberían... Desaparecer? No. Entended mal, non é así, non é así. Non nos Gustan. vernos extraños. Isto é o Big Move. Agora mesmo deles. Os botei. De que falas? E cada unha das bandas quere un restaurante. Debe tempo por él. Mira, agora ven Bucci, o líder dos roedores. Os roedores. Ya, hostia. Roedores. Sabía que debía poñer trampas. Pensei que podéis exterminados. Pensei que vos levara a marea. Deberíades esfumarvos como así. Ondas. ¿Por qué Gucci quiere este lugar solo para él? Sí, Pucci quiere este lugar solo para él. Bucci quero para él, eh? Sinto, pero non vai poder ser. O mismo va a ser un parasitado para as nosas xuntanzas. Querémolo. Lo siento moitísimo, pero iso se cada un. We ride fast like a falling. We do anything we want.
dunha nave abandonada e se converteu nun profesor vampiro que lle ensinou aos seus alumnos a bailar salsa e logo gañaron un concurso estatal. Veamos. Iso ten máis sentido que isto. A ver, xa sei. Dame un móvil. Brady, de que ano é a película? Pois... 1930 e pico, así por. E que vas facer cun móvil que nin sequera existía daquela? Pois chamar os meus pais. Que ainda non naceran, claro. Brady, o meu futuro depende de que saíamos de aquí agora. Veña, má. Sabes se decidiu ser un poquinho máis, non? Non o sería, porque teño un po en 2 horas. Ben, en 2 horas e 50 anos. Vale, está ben. A ver, o primeiro. Temos que estudar como chegamos ata aquí para saber como vou volver, non? Vale, sí. A ver, entramos coa tormenta, non? Pois quizás a resposta teña que ver con iso. Logo, temos que esperar outra tormenta para poder regresar. Sí, pero temos sorte, porque habrá una tormenta al final de la película. Mentres tanto, que faremos? Rapazada, temos unha festa esta noite no Bizoma. Estades convidados. Xa, pero... No, sí. Iremos. ¡Que hola, bunga! Estamos atrapados noutra dimensión e queres perder o tempo nunha festa. Acabo, vamos, é divertido, venga, va. Sigues marcha, va. Non as movo, sigas, ese problema, quiero que paren. Arre, Temo, isto sí que é unha festa. Ou non? Veña, va, vamos bailar. Vai levar moito tempo. Ok, leve. Agora teño dúas cousas que pensar. Nos deixaremos con a panda de surfalleiros inútiles. Non se arruinan. O Big Mama sería como un segundo fogar para min. Se tivese un primeiro. Vamos a mirar a que os surfistas están aquí. Sí. Trouxe refrescos para todos. Maravillas, crema. Non te andan a molestar un surfalleiro, que? Non son tan malos como a ti crees. Todos os surfistas son malos. Así é, todos os surfistas son malos. Son os peores. Oh, xa hora de cantar. Imos. Joder, Big Mamas. Dice que sabes hacer unha hamburguesa de peixe, Se o sabes pescar, firmo máis cociñarache. It was the same story, the best I do shine.
esta parte da película que imos a casa do teu avó. Cando o conta se coñece. Veña, vamos a lo ver. Pasa o pibe, a pared desesperada. Salvaches mi vida. Non sabe tal, non. Creo que caí nos teus brazos, literalmente. Son Lela. Sei, quero dicir, llevo soñando con isto desde quinto de primaria. Son Brady, o teu príncipe da praia. Que apelido máis longo. Que ben que viñeches. Sinto, non te vin. E agora que me ves, digo esta xa que ves. Claro! Discúlpame, son nena. Brady, podemos parar un momento? Perdón, Adela. O manequín con 6 fileiras de dentes convidoume a sair. Mac, algo non me ven. Poderíamos facer unha listaxe de cousas que non vai ben. Comezando polo feito de que hai suficientes cousas para escribir. Non, pero mírate alrededor. Ninguén se move. É como aburrido todo. Vale. E que? A ver, na película, despois de crear a canta ese campeón sobre encontrar o perfecto, ser feliz, despois de... A iso me refiro. Por que precisa un home para ser feliz? Porque estamos en 1962. A ver, despois de crear a canta ese canción, chega Tanner e agarra mientras pasa. Vale. Que ocorre despois de que agarre? Pois namoranse instantáneamente, mas sepáranos e comenzan o bate de baile. Vale. Entón, Lena e Tanner debían enamorarse e formarse unha lión. Así a película. Pero, namoráronse de nós e xa non hai liorta. Claro. Cambiamos la película. Cambiamos a película? ¡Cambiamos la película! Pensas que afectar en algo? Pois afectou nas personas que se enamoraron. Quién sabe que máis pudo afectar. Vale, saben. Brady, dixeches que hai unha tormenta final da película que nos pode axudar a volver. Aina. Pero... se dice despois de que se coñezcan. Preguntaríche algo. Ainda que xa sei a resposta, sei que a sabes, non a quero saber. Sucederá algo nos próximos 3 días que pode afectar a tormenta? ¡Merda! ¡Cámbienme! Sabía que non lo quería saber. Si pretendes que el sentido, esta es una pelea equivocada. Creo que se cambie, se ha construido más miedo al clima. Y sabe que esta pelea valerá muy dinero algún día. Así que ella quería mismo más que ella venda. Mas ela non acepta. Pois claro, ou non habería película. Bueno, pero que llora, a ver. Non podo esperar. Soñei cun esquema como este de negativo, sacándolle los cartos aos meus compañeros. Os da merenda. É moi británico e moi educado. Mas... non sei ninguén. Que fan? Quen está con él? Desesperado por ter os mismomas, Camembert contrata a un doctor loco. O doctor Fisión. Pero, que consigue? A máquina dentro. A máquina que altera o clima. Esta máquina cambiará tan drásticamente o clima que desaparecerán os mares e non habería máis surf. Crearía unha umidade tan densa que lle quitaría o ferro a esas máquinas cromadas. Os surfistas terían que buscar outro lugar para facer surf e os motoristas non regresarían. E así, eu triunfaría.
Así será. Sería su último, Enrique. Sí, sempre fue un precavido niso. E isto nunca gañaron o Óscar. A ver, na película Lena Turner descubren o plan de Camembert, así que surfistas e motoristas únense para destruir a máquina antes de que chegue a gran explosión. Entón, se non conseguimos xuntar a Lila e a Tania, a película non se desenvolverá como debe ser. Será outra moi distinta. Xa, estaremos estancados aquí e non chegaremos a casa. Bueno, non te preocupes. Descubrimos algún xeito. Puchi, dai tío, pero esto es un cerebro. Gracias, yo. Gracias de nuevo por me despertar. Espera. Os dous sodes. Non me digas. Esta vez. Eu nunca lle quitaría un noivo a ninguna rapariga. Eso sería impensable. Non estamos xuntos. Ben, estamos xuntos, pero non estamos xuntos. Lela, era na Kensi. Esta chica que quiere caminar conmigo a praia. Por favor, para iso son as praias. Os dous sodes raros. Gústame. Émonos na praia. Eu xa non entendo nada. Primeiro deixate, e agora bótame a brazos de outra. Él está enamorada de ti. Gústame. E hasta que non mates ese instituto, ninguén te vai gustar máis que a ti. Vale, gústame demasiado, non podo pensar en ninguén máis. Pero non ves o que está fronte a ti. Ti estás en fronte de mí. Brady, podo explicarcho, pero non te podo facer entender. Non, eu o que entendín é que, para que a ela lle guste, é que eu pase dela. Faría o mesmo con Tania. Eu tamén, regresarei canto poesía que esta rapariga me odie. O mesmo querido. Hola, Hola. podes entrar? Non vas poder. Se eu fose unha rapaza tamén querería. Non sabemos paxariño. Paxariño, en serio. Está ben, sinto. Non te preocupes. Grazas polo cumprimento. De nada. Eche ben xeitoso. Lela, por que os motoristas non se levan ben cos surfistas? Non sei. Sempre foi así. Non temos moitas cosas en común. Además, ambos os dous queremos lo mismo máis. Pois algún deles parecen moi rapaces, como a Tania, por exemplo. Fuches moi valente ao me rescatar. Valente? Non. Quizás... Seguro que calquera faría o mesmo. Incluso un surfista. É o meu herói. Heroe? Lela, gusta pasar tempo contigo, pero... Non son como a ti crees. Toca la guitarra. Bueno, ven. Estou un pouco canso, mas... Ven, das un xeito. Claro, cando algo me inspira. Se a música fose a comida do amor, seguiría tocando e tocando. Iso é de Shakespeare. Non, é meu. Ás veces para así, para impresionar as rapazas. Funciona. Grazas. Tamén podo facer agudos. Pero as rapazas gustalle no baixo. Certo. Escoita, Mac. Gustasme. Es diferente. Non son diferentes. Son como elas. Como que? Como a todas. Non son diferentes. Importaría se te escribes unha canción? Sí. Que palabras riman con mar? Non
I believe we all have a soulmate, chance for a perfect duet. I believe in hopeless devotion, I just haven't found her yet. But in my mind I see a chick who's meant for me. She'll be someone who is lovely, someone wonderful and true, the kind of boy who makes you smile when you're feeling blue. Oh, I know she's out there. Oh yeah. Not funny or fake, it's sweeter than a chocolate cake. We're meant to be when it's meant to be. Take a look in my crystal, meant to be to forget your name. When it's meant to be, this is a good one, and nothing ever could be the same. Oh yeah. Need a girl who's into music, drum high on Cupid's strings. Find a boy with perfect hair, Hollywood ending with strings. Oh, I know she's out there, getting to see. Oh yeah. Baby, you'll find it, the one to never forget. You're meant to be what it's meant to be. Meant to be you feel best to bird when it's meant to be. This destiny calling, And if you listen, you find to her. For eyes meet, and the meat is sweet. Could it lead to something more? what's the deal with the way you feel? It's something you never felt before. Yeah, Burning. La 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 when it's meant to be, take a look at the crystal. Meant to be, forget your name. When it's meant to be, it's destiny calling, and nothing ever will be the same. Bueno, pues non saímos como teníamos. Peor imposible. Pensa, a túa película favorita? Que facemos? A ver, la película, porque sé que as motoristas non a coste fixamos e os surfistas vamos que somos. Igual, tengo que facer que nos conviden. Vale, está ben. Vale, pues eu vou por aquí e digo... Epa! Eu por aquí. Perdón, que bebe. Lela, sabes que nunca fixen? Dime, era unha festa de pijamas. ¿Qué me dices? Nos pasemos a la selfie. Somos chefesteira. Y además, hoy por la noche pasemos una. Estás con mirada. Vou? A ver, entonces, hoxe a noite que se fai? Imos ao Big Mamas, prestache Big? Oh, presta! Genial!
sempre o levas igual. Para! Carallo, Struts, que tan alto que eres. Ata o infinito. Non teño límites. Vale, pois mellor afástate dos ventiladores do teito. Pois esta vez vai ir simétrico, porque a última perdí o equilibrio. Que pensades? Miña nai! É bonitismo. Poño para ver a Reiki. A él gusta o azul. E o mar é azul. E este vestido tamén non é. Así que cada vez que paga azul, pensará en mí. Encántame. Por que se deixas influir por un rapaz para escoller a roupa que fos? Fácil. Calquera cousa que faz. Moi fácil. Unha rapaza fixarase no teu vestido. Un rapaz en como te ves co vestido. Que hai de malo en deixarse influenciar por un rapaz? É a túa vida. Ti podes e debes decidir. Eu decido deixar os rapaces decidir. Que nos conviden a sair. Convídalos ti. Tu leches? Sí, nós nunca convidamos os rapaces a sair. Podemos facer o mesmo que fai un rapaz. Non sei de onde esti, pero aquí tes que convidar un rapaz sen yo decir. Xa sabes, de forma sutil. Coa mirada. Que? Como andamos? Está todas de pasaron, sempre perdo. Que intento facer? É un xogo que me inventei. Disparo cousas e intento darlle pasar o enfadado. Chámolle Angry Birds. Paxaron... Tania, só comes, pasan o tempo e fan sur. Hai algo máis que facer? Pois só a ver, na verdade. E que? Seguro que por aí hai unha bonitura, Como será a pareja, Lela? A roedora. Non mocemos con ratas. Espera. Non sigues cunha rapaza tan só porque moteira? A Marea non levaría só unha rapaza porque é moteira. Non lles fagas caso. A verdade é que non importa se as rapazas son moteiras, surfistas ou a chapón de clase. Entón aquí, que che dice? A min gústame que as rapazas teñan algo especial. When you meet a girl you like, you should take my advice. Girls like boys like me. Take the lead, she likes it when you're in control. Let her breathe till I'm with the flow. Make all the plans and leave me right. I know what girls, yeah, I know what girls like. A quick glance, but your eyes are looking away. Take a chance while you're listening on the train. Be up to check now, become my pie. I know what boys, yeah, I know what boys like. I know what girls like, you know what I mean. I know what boys like, girls like me. I know what girls like, boys like me. I know what boys like, girls like me. Like me, like me, like me, like me, like me. And with the boys, the light I know how much you care. Look in her eyes and tell her everything just color. You go wrong, no, I got it right. I know what girls, yeah, I know what girls like. Stretch dance, give that super good. Time just for you, it's better just for you. I keep it loose, and I'll be this time. I know what boys, yeah, I know what boys like. I know what girls like, you know what I mean. I know what boys like, girls like me. I know what girls like, boys like me. I know what boys like, girls like me. Like me, like me, like me, like me, like me. All the boys, they try to love me. The more they chase me, the more I resist. All the girls, they think I'm groovy.
verdade, estivo ben ser un desrapazo. Ainda que iso fose por noite. Sabes? Foi entre eles. Non puiden facer que dela falase con Tania. Xa, eu penso que non fixemos ningún progreso, de verdade. Non ten trazas. E se non nos conseguimos xuntar, poderíamos quedar aquí para sempre. Sería tan malo. Sería. Cada minuto que pasa aquí é outro minuto que non estou facendo que quería mirar. Cada minuto que estamos aquí, estamos xuntos. Sei, non máis. Además, Mac, pensa, cando temos de nunha película? Nunha película real. Veña, home, que pensates por crecer e marchar? Todo o mundo conta conmigo para facelo. E realmente queres iso? Pensei que o entendías. Non entendo, pero... Pois, axúdame a sair de aquí. Está ben. A ver, igual o que debemos facer é que Lela e Tania pasen tempo xuntos. Sabes, empresa. Para que se coñezan como persoas e non como rivais. Sí, fácil dicilo, mas como faremos? Non o sei, pero non parei ata dar coa solución. Logo vou a casa de Lela. Tal vez vou ir a falar con ela. Está ben, pois boa. Ninguén me obrigará a deixar as ondas. Hagas unha rapariga. Penso que as rapatas poden facer o mesmo que os rapaces. Se tivese que pensar en algo agora, pensaría en que a xente non é sempre como penso que é. Iso vai polos moteiros? A verdade é que os moteiros non son mala xente. Queren o mesmo que nós, o millor. Por que vos levades tan mal? Non sei, sempre foi así. É o que se espera de nós, supoño. Entendo. É como se o teu corazón se te dice unha cousa, pero sentes que tens que facer outra. Sí, sempre hai algo que me impide facer o que quero. Sabes? És inteligente, é despedido. E Nacho é o máis guapo. Os meus amigos están a miña espera. Marcho que teño que marchar. Estos aparellos electrónicos poden ser moi complicados. Ven, veña, voy de pelear. No, Lela, non te molestes. Veña, non a molestes. Ois, estás ben? Sí, é que... Pola decoración. Non, Lela, non é pola tua casa. Non importa. Como van as cousas entre ti e Brenda? Ben, supoño. Entre ti e Tane? Ben, supoño. Ás veces penso que un rapaz non tiene que pensar, só porque saberíamos os seus sentimentos. Pero compensa nos ser lindos e valoritos. Ricoiro, que coral tan bonito. Oh, é de Hawái e significa amizade para sempre. Como a nosa agora. Sabes? Non é para nada como te imaginei. Sei non, non son como a xente cree. É estranho, pero sinto que che podo contar o que sexa. Sei, non? Ademais, teño un segredo que nunca lle contei a ninguén. Podes contarme, se presta. Amizade para sempre, non? Veña, vai. Quero facer surf. Surf, genial. Como profesional, é unha toleña total e sei no e se mi irmán se decarta unha liorta. Ademais, ninguno mozo se queda como mozo. Ata que chicaches ti. Non sei, é unha locura total, pero é o que me pido por... Non, sí? Lela, nunca deixes que ninguén se diga o que podes ou non podes facer. Pero como facelo? Sei que é difícil, mas... De verdade pensas que debo surfear? A você que sí. Sabes? Quería ensinar al che. De verdade crees que fará? Fará. É o plan perfecto. Deixa na miña man. Que emoción!
está listo para ser probado, doctor. Momentáneamente, esta máquina creará a suficiente humidade como para causar chuvias, que provocarán tormentas torrenciais, cabelos encrespados e axilas pedregas. Isto é. Canta máis humidade mellor. Agora, só levamos este interruptor para proteger o interior da máquina e... Bravo! Es un malo do tempo. Sere. Tua nai debe estar moi orgullosa de ti. Son che cuspidiño a ela, sabes? De verdade? Sí, teñe seus ollos. Nai só hai unha, ben o sabemos. E agora, como faremos para desfacernos deses motoristas e surfistas? Debemos aumentar a enerxía. En 2 horas, o plutonio volverase verde e chegará ao seu punto de ebullición a 342 grados. Ou, como nos gusta chamar os científicos, así será, lume. Mentres, vamos ver o efecto que tiene o futuro. Despois de ti. Despois de ti. Despois de ti. Non, é despois de ti. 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 Oh. antes da gran tormenta. O plan de cambio está funcionando. Vale, temos que buscar unha maneira de chegar ao faro. Pero precisamos un factor sorpresa. Pensas que podríamos chegar a nado? Ricoiro, es que ti contaste que me pasou. Que foi? Que foi? O pelo. O pelo. O pelo. De parole a contaner na beira da praia, caín ao mar. E cando saín, o meu pelo estaba seco. Que quis dicir con eso? Que non sei como non mollei o pelo. E iso significa... Miña nai, que estamos a mudar. O cambiamos. Somos parte da película. Estamos cambiando. Estamos. Que imos facer? Está cantando? Eso, cantando. Por que estás cantando? Non o sei, que supeto eu. Ah, que facer? Un número musical, non? Somos parte dun número musical involuntario. Ah, espera. Non podo parar. What's going on? This can't be happening. Don't tell me it's a song. It's a song. This wasn't how it ended. Can't you see that this has gone too far? Please use positivity. Someone want to make it stop. I'm losing mind. I don't see no problem. Everything I say rhymes. Here comes another line. Just close your eyes if you don't wanna see. What's this going on with me? Someone wants to make it stop. Oh, I guess I see you. Make it stop, make it stop. I know we're not just a part. Oh, I guess I'm seeing. So let's just stop. Talk, talk. It's just a song, an inefficient way to move the story along. I'm done. You just been singing chord. No, it's just a principle. Someone wants to make it stop. Don't make me stop. Oh, I guess I'm sleeping. Make it stop, make it stop. I know we're not just a part. Oh, I guess I'm sleeping. So let's just stop. Talk, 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 talk. We trapped inside musical. At least I'm here with you. I don't wanna make it stop. Oh,
A ver, paremos un momento. Temos que facer que Lena Tanner descobran a máquina de Campbell e destrúan, vale? Vale. Pois busquemos a Lena. Pois veña, imos. Arredemos. Estamos a falar con un avión. Raparigos. ¿Ides a algún lado? Imos. A mí no me parece que pueda decir en inglés. Que seis karate. De dúas palabras máis por eso. Brady. Hostia! Xa parecía que iso doía moito menos. Imagino. Non te preocupes, está en moda parvado, estará ben. Hola. Hola, ¿Esperas a Mac? espero. ¿Decía Brady? Sí. Imos facer surf. Espera, ¿qué? ¿Gustaste surf? Yo sei. É como montar unha nube, só que a nube é de auga. Non pode ser, eu digo mesmo. Sei que os motoristas non lles debería gustar o surf, pero non me importa. Non me importa. Escoita, sabes que? Dime, Sempre quixen andar en moto. sempre. Sí, Crecí subida nunha moto. es por eso que es pegadora como a lúa e verá como un sol. Quen dixo iso? Eu, agora. Gústame moito a tua voz, Gabi. Grazas. Ten todos a agudos? Quen diría que un surfista e unha motorista terían tanto en común? Eu non. Eu tampouco. Abonda. Vale. Calo. Nunca pensaches que tal vez a persoa que crees que é perfecta para ti non é tanto como a persoa perfecta para ti? Refieres a ti? E a ti tamén? When it's meant to be, you go kind of crazy. Meant to be, you forget your own name. Espera, que ímos decir a Mac e Brady? Non se sei. Onde están? Algo non vai ben. Axuda! Atendidos! Campbell quere destruirnos. Construíron unha máquina do clima que deterá a marea. E oxidará as nosas motocicletas. Todo para se desfacer de nós. Ademais, teñen a Mac e Brady encerrado por un lugar secreto. Non sabemos onde é porque é un segredo. Diosiño, precisamos da vosa axuda. A nosa. Ou a deles. A nosa, payaso. Refires a nosa, Refíreste a eles. Si se te diréis. Ven aquí. Refírame a todos nós. A nosa única esperanza é rescatar a Mac e Brady e destruir a máquina do clima antes de que destrua o mundo. Pero por que temos que facer algo con eles? Que carallo, non imos facer nada con eles. Van a axudarnos. E por que te temos que escutar a ti? Escoitade, nunca pensei que tería algo en común cun motorista.
dei un paseo con... Ata agora, o único que nos mantenía peleados é non ver o que nos unía. A praia, o Big Momas e nós. ¡Hijos! ¡Hijos! Nuns momentos, en menos do que dura esta escena, esta máquina cambiará os patrones climáticos. Apoderareime do Big Momas e todos vuestros amigos desaparecerán. Sí, pero hai un fallo no teu plan. Así? E cal sería? Non sei, non hai sempre un fallo neste tipo de plans? Vou medir a praia para facer un estacionamiento. Bueno, polo menos a miña pilota favorita non é Torrente. Porque é loca. Se non estivésemos aquí agora, estaría nun avión rumbo a un novo instituto para me converter en algo que non quero ser realmente. Non que é eso? Pasei toda a película dicindo a Lela que seguise seu corazón e fixo. É máis valente que a mí. Iso non é verdade. Esa persona máis valente que coñece. Daquela. Está contenta de estar aquí. Estou atada, mas ao mesmo tempo nunca me sentí máis libre. Que prisa teño por crecer se podo estar en 1962 contigo? Só queda un parapeso frouxo e estaremos listos para cambiar o mundo. De verdade que queres facer? Arruinar a vida de toda esa xente. Só porque podas magnificar a enerxía do plutonio a 332 graus non significa que debas facelo. Que? Prestaba atención cando vía a película. Como sabes iso? Quen es? Pois porque imos do futuro. E ti non é real. É só viaje unha película. E non estamos atrapados nela. No. Sí. Son fantoche nunha pantalla plateada? Iso que é? Malas novas, malas novas. Os surfistas e os motoristas uníanse para destruir a máquina. E así poder salvarse. Como que malas novas? Vimos, doutor. Agora, a máquina, home. Non estou seguro de que me guste o final desta película. Película. Que película? Ao parecer, estamos dentro dunha película. E ainda por riba, non somos os vilanes. Interésame. Contame máis.
amigos. Pois claro, porque as rapazas podemos facer o mesmo que fan os rapaces. Bueno, agora temos que volver a casa. Que? Non, quedade. Este é un lugar perfecto, sempre foi así. Perfecto. Onde imos tamén é perfecto. Asegurareime disso. Pois, salvase o hijo. Estamos moi agradecidos. Voy. Amizade para sempre. Para sempre. Venga aquí, Covadonga. Bueno, estás lista? Estou. Imos. E como chegaredes? Pois, simplemente coñeremos as ondas a chegar. Con muerta sorte. Veña, amur! ¡Vémonos! Mira, te lo he mollado. Mira, no pasa un tiempo. Estoy cuando marchamos. ¡Lográmoslo! Mackenzie! ¿Sabes lo que fixeche? Fíxese tarde para noso bo, para non resistar. Estamos fora del año. E todo, para qué? Tía Antonieta, quérote. Sí que mamá estaría moi contenta de que te preocupes tanto, pero penso que non levas razón. Miña nai querería que fose feliz facendo o que me gusta, como a ti o es. Pero iso non é o que a mí me gusta. Estoy tratando de ler, meninas. Quero quedar aquí para ir ao instituto. Quero facer máis sur. Quero estar con Brady. Logo non sei que farei. Pero non teño por que ser agora. E cando o decida, será a miña decisión. De acordo. Pero estoy muda como a tu avó. É o máis bonito que me puideches dicir. ¡Ay! ¡A familia! Entonces, sabes o que temos que facer agora, non? Surfear. No, cantar.
para nuestras directoras ejecutivas, Caroletaria. ¿Los bailes qué tal? Venga, hay que mirarlos, pero os pasos bien, ¿no? Pues venga, un fuerte aplauso para la coreógrafa. Estivo ben, pues venga, un saudiño para la directora de geografía, Adri. Y bueno, también hay que dar las gracias a alguien que está ahí siempre, está ahí, botas broncas, ¡Claudio! Sempre. A mellor profe do Colla 2, Bravo, Bea, bravo. Muy bien, eu dedico esta actuación a miña avó que está de cumple, esa de ali, venga.